Boas tardes a todos y a todos, boas tardes a comunidad educativa, dos institutos afectados y esas Mercedes y esa Carballeira. Puedo decir boas tardes o goberno, un goberno ausente, un goberno etéreo. Es difícil dirigirse a un goberno que no está ni tan siquiera. O conselleiro, xa se explicou aquí suficientemente, creo que está suficientemente claro as consecuencias que ten para os institutos o IES As Mercedes e o IES A Carballeira de Lugo e Ourense respectivamente, que ten esta decisión, unha decisión tomada por decreto, sin dialogar, unha decisión que implica a supresión de desplazamento de profesorado, desplazamento de alumnado, supresión de programas educativos en marcha, programas de innovación, programas de atención a diversidade, todo eso vai a desaparecer así, de un plumazo. É unha decisión, ademais, que ten dosis, altas dosis de falta de humanidade. Porque, por exemplo, no caso de esas Mercedes de Lugo, hai alumnado que no prazo de 2 anos é obrigado a desplazarse 2 veces de centro, producto de que esta transformación de instituto xa se fixo tamén no 2011 co IES Politécnico. Por lo tanto, un alumno con 15 anos ou 12 anos de edade se lle obriga a desplazarse, trasladado forzosamente 2 veces de centro, nunha idade, ademais, no que é trascendental a adaptación e integración, tanto no aspecto desde o punto de vista persoal, desde o punto de vista social e tamén desde o punto de vista académico. É unha medida cruel e antipedagóxica, por lo tanto. Pero que a comunidade educativa rechaza esta medida non solamente polos trastornos que ocasiona, senón tamén pola experiencia acumulada polos outros centros integrados xa creados dende o ano 2003. Son moitos os centros que teñen expresadas as súas queixas en relación ao seu funcionamento antidemocrático e burocratizado. Nosotros mesmos, dende o Grupo de Alternativa Galega de Esquerda, visitamos un dos primeiros centros integrados constituídos no ano 2006, e visitamos a semana pasada un centro integrado, o Centro Integrado Ángel Casal de Monte Alto, no que 76 dos 100 profesores que traballan neste centro teñen asinado un manifesto contra o funcionamento e a organización deste centro, dos centros integrados. Profesorado sumido na máis absoluta desmoralización educativa, un profesorado que atestiguaba como seu traballo educativo didáctico e pedagóxico se atopa enterrado, afogado e asoballado por constantes tarefas burocráticas, por constantes papeleos que teñen que realizar e que, en lugar de favorecer o seu traballo e os procesos de ensino-aprendizaxe, o que fan na práctica é obstaculizado. Cabe recordar que os centros integrados están obrigados pola normativa a someterse a un proceso de certificación de calidade ISO, eso é o que máis vende, un proceso de certificación que se leva a cabo ás costas do propio profesorado, do propio mundo pedagóxico e dos profesionais do ensino. De feito, a empresa que realiza ese proceso de certificación, ese proceso de asesoramento e auditoría aos centros integrados, esa empresa foi a adxudicataria, sin haber ningún tipo de concurso público por parte da Xunta de Galicia, unha consultora situada en Lugo, Álvaro Real, que cobra nada máis e nada menos que 20.000 euros por cada un dos 23 centros integrados nos que asesora. Esa é a súa mostra de austeridade, que é a austeridade para o público e beneficio para a empresa privada. Eso sí que o practican vostedes. Ben, unha asesoría, ademais, que se adica a servicios con abogados, economistas e asesoría laboral, asesoría administrativa, realización de marcas e patentes, corredoría de seguros, pero nada figura en ningún lado, ni tan siquiera na súa propia página web, de ter experiencia no eido educativo. Esa é a realidade. Deste xeito, o profesorado vese obrigado a cubrir un sinfín de papeles para realizar calquer tipo de acción educativa. Un protocolo que lles obriga a cubrir unha ficha para ter unha reunión con outro profesor, cubrir outra ficha para recibir un pai, cubrir unha ficha para facer unha saída escolar, cubrir unha ficha para facer unha obra de teatro. Se entende os procesos de ensinanza e aprendizaxe como aplicación dun molde educativo, polo que debe de que pasar ao alumnado nunha empresa que fabrica ladrillos, e as pezas que saen defectuosas se simplemente se rechazan e se desatenden. Un profesorado que se ve sometido a unha auditoría por parte dunha empresa que os examina a modo de tribunal de oposición, invadindo e fiscalizando a súa propio traballo e sendo humillados mesmamente. Pero non é solamente este o problema, os propios centros se queixan de que as direccións, de acordo ao regulamento orgánico destos centros, son nomeadas por libre designación por parte da Consellería, eso que se chama funcionamento democrático.
E esas propias direccións nomeadas pola Administración nomean a súa vez a vicedirección, xefatura de estudios e secretaría. Non se ten en conta para nada o profesorado no funcionamento destes centros. De feito, outro órgano de goberno, o que se chama Consello Social, que está formado por 12 membros, tan só 3 son profesorado do claustro dese propio centro. O resto, pois, representantes da Administración, representantes do mundo empresarial, bueno, representantes tamén do mundo sindical e a propia dirección nomeada pola Administración. Por estes motivos, non só polas consecuencias que ten para a comunidade educativa afectada directamente, sino tamén pola propia filosofía que ten os centros integrados na práctica no seu funcionamento, é polo que toda a comunidade educativa rechaza a súa decisión de non, como vostedes se chaman, integrar centros, desintegrar que o que fan na práctica, porque vostedes eliminan unidades de educación secundaria, esa é a verdade, cando desprazan un alumnado, e eliminan prazas de profesorado cando suprimen as súas prazas. Por lo tanto, convirten, ademais, a formación profesional nese caixón desastre en que vostedes están a convertir a formación profesional. Por lo tanto, non é unha mellora, sino que simplemente acabar con o sino público. Nada máis, moitas gracias.